Ben, bos días a todas e a todos. Grazas por vir, grazas a Campus do Mar e Gradian por convidarme hoxe aquí. Como dicía Marcos, tendes por diante case 2 horas de aturarme, por lo cual intentarei ser o máis claro e concreto posible, e sempre teremos pois esa rolda de preguntas, non? Ben, comenzamos a primeira parte da xornada, era explicar un pouco introductoriamente que é o programa Horizonte 2020, cales son os seus obxectivos, como naceu, cal é a súa estructura, un pouco as oportunidades máis xenéricas e o funcionamento, non? Entón, basicamente, falaremos de obxectivo, estructura e regras básicas de participación, e logo iremos xa as outras dúas partes que me tocan, que son as boas prácticas na xeneración e presentación de propostas, e logo tocar unha parte máis concreta xa da estrutura do programa, que sería o de Ciencia Excelente, non? Entón, comezamos un pouco explicando que é Horizonte 2020, non? Xa na presentación, tanto Fernando como o Reitor comentaban que é algo máis que o sétimo programa, que unha evolución do sétimo programa cadro. Entón, o que temos que ter en conta é que cando os programas se aproban e van funcionando, cando o sétimo programa cadro está funcionando, cando o programa de competitividade está funcionando, cando o Instituto Europeo de Innovación e Tecnoloxía está funcionando, pois, dun xeito paralelo, a Comisión e os seus órganos estaban avaliando o seu funcionamento, non? E vendo que estaba funcionando ben e que estaba funcionando mal. Que cousas estaban a facer ben e que cousas estaban a facer mal. Entón, había unha avaliación clara dos programas anteriores que financiaban de algún xeito investigación ou innovación. Había aportacións da sociedade investigadora, da sociedade usuaria das investigacións, do conxunto da sociedade. Había aportacións da industria, a industria farmacéutica, a industria da enerxía, a industria dos transportes. Había as opinións dos Estados-membros, vale? Isto de Horizonte 2020 non é un invento de unha persoa da Comisión, é froito de moitas discusións, negociacións, opinións e demais. E logo había restricción de fondos, non? Como decía o reitor, a Comisión propuña, pero o Parlamento recurtaba, non? Entón, pois, todo isto foi facendo un caldo de cultivo que na Comisión, ainda que a priori o programa ven da Dirección Xeral de Investigación e Innovación, pois había outras direccións xerais, a de Sanidade, a Política Agraria Común, influindo tamén na definición dos programas, a Dirección Xeral de PEMES, a de Conectividade, todo un grupo de non quero chamarles lobbies, como dixo o reitor, pero sí de aportacións con diferentes intereses e diferentes opinións que ao final foi o que configurou o Horizonte 2020, non? Entón, despois de todo isto, de todas esas aportacións, restriccións presupuestarias, diferentes ideas, o que temos, o que nos chega a nós como usuarios, como persoal investigador, como PEMES ou como empresas innovadoras, é un programa europeo que aglutina todo o que ten que ver con investigación e innovación, unha suma do que había antes, do FP7, máis o CIP, o Programa de Innovación e Competitividade, máis o Instituto Europeo de Innovación e Tecnoloxía. Agora todo vai un mesmo paraguas, con as mesmas normas e regras de participación, con 79.000 millóns de euros, depende se... Bueno, no folletín fala de 70.000, unha cousa segura, todos sabemos sumar, non temos ningún problema de sumar, o problema é se vemos en precios constantes ou precios correntes, non? Pero vamos falar dun presuposto de 79.000 millóns de euros ou asustado coa inflación e demais de 70.000 millóns de euros, vale? Para o período 2014-2020, se sumamos o que tiñan os outros tres programas, FP7, CIP e EIT, había uns 55.000, 58.000, o cual o incremento é bastante notable, vale? O programa Horizonte 2020 nace dentro de unha iniciativa emblemática e política da Comisión Europea que é a Innovation Union. Isto xa nos marca un pouco cal vai ser o carácter o obxectivo xeral deste programa Horizonte 2020, é dicir, incluso a Dirección Xeral, que antes era Dirección Xeral de Investigación, ahora se chama Dirección Xeral de Investigación e Innovación, por tanto, toda a parte de chegada ao mercado, toda a parte de aplicacións, toda a parte de demostracións, de pilotos, de prototipos, vai estar moito máis presente neste período que no anterior.
E logo non temos que perder de vista que o Horizonte 2020 é un instrumento. O sea, non é financiar investigación e innovación porque sí, sino que detrás do Horizonte 2020 hai un objetivo xeral da Comisión Europea que é crecemento de emprego. O sea, todo está diseñado para que, por suposto, a través de investigación, a través de innovacións, a través de demostracións, de desenvolvementos tecnolóxicos, cheguemos ao crecemento, ao emprego para todo o conxunto da sociedade europea. Vale. Bien. Estos son, digamos, os condicionantes introductorios. E o que resulta de todo isto, deste programa, pois é unha estructura deste tipo, ¿no? Tres piares ou tres columnas fundamentais dentro do Horizonte 2020, unha estructura baseada en tres soportes, un de ciencia excelente, un de liderazgo industrial e outro de retos sociais, mas logo, pois, dous subprogramas un pouco menores en cuanto a presuposto, en cuanto a orzamento, pero tamén relevantes de cara a obter financiamento, a participar, ¿no? Como son Ciencia por e coa sociedade, ampliando a participación. Por qué ciencia excelente? Bueno, porque de todas estas avaliacións que se fixeron dos anteriores programas, de todas as aportacións, digamos que a Comisión ten claro que Europa necesita investir en investigacións máis básicas, máis fundamentais, que serán, sin ningún tipo de duda, o berce para o crecemento e o emprego do futuro. Dicir, non só imos asaltar os problemas actuais da Unión Europea, senón que imos prepararnos tamén para o futuro. Entón, é preciso financiar as investigacións que agora son máis fundamentais, máis na fronteira do coñecemento, máis básicas, para acadar nun futuro as ferramentas necesarias para obter crecemento e obter emprego, ¿no? Por que ciencia excelente? Tamén porque é preciso captar e reter cerebros. Unha das grandes lacras da Unión Europea é a fuga de talentos. Pásanos en Galicia como rexión, pásanos en España como Estado e pasa en Europa como agrupamento, ¿no? É necesario tamén ter ferramentas para captar e reter talento, ¿no? E é necesario ter ferramentas para que a comunidade investigadora europea poda ter acceso ás mellores infraestructuras de investigación. Todo iso é o que cumplimenta, o que conforma o primeiro pilar do Horizonte 2020, que é o de ciencia excelente, ¿no? Logo temos a segunda estructura, o segundo soporte, que é o de liderazgo industrial. Por qué? Bueno, porque Europa precisa investir nunha serie de tecnoloxías que, máis aló do propio impacto desa tecnoloxía, son ferramentas, son instrumentos transversais, instrumentos de apoio a todo o resto de tecnoloxías ou de investigacións noutros campos, non? Entón, hai que fixar unha serie de tecnoloxías clave, unha serie de tecnoloxías chave, facilitadoras, neste caso están fixadas pola Comisión e os Estados membros, e temos as tecnoloxías de información e comunicación, as TICs, as nanotecnoloxías, materiais avanzados, fabricación e transformación avanzada, biotecnoloxía e espazo. Hai que investir en esas tecnoloxías, porque, ademais do seu propio desenvolvemento, son facilitadoras de outras investigacións. Hai que conseguir atraer ao investimento privado, ao investimento de capital risco, os fondos de investimento cara ás empresas e PMEs europeas. Por eso hai un programa, un instrumento de acceso a financiamento de risco, e tamén é necesario apoiar as PMEs, porque son o principal, a parte principal do tecido industrial europeo. Entón, é necesario ter un instrumento específico para as PMEs, para que estas podan tamén, a través da innovación, crear emprego e crear crecemento económico, ¿no? Entón, temos outro instrumento dentro deste pilar de liderazgo industrial de innovación nas PME, ¿no? E por último, temos un pillar de retos sociais, ¿no? É preciso que toda a investigación e a innovación europea dé resposta ás preocupacións da cidadanía europea, ¿no? É preciso que creemos e que desenvolvemos ideas, que desenvolvamos investigacións que cheguen
la parte de innovación chegado ao mercado, chegado aos usuarios, que cheguen á sociedade e que respondan ás súas problemas, ás súas preocupacións, ¿no? Entón, aquí temos tamén unha serie de retos predefinidos, ¿vale? Un reto de saúde, cambio demográfico e benestar, outro de seguridade alimentaria e agricultura sostible, investigación marina e marítima e bioeconomía, outro sobre a enerxía, outro sobre transporte, outro sobre clima, outro sobre sociedades seguras e outro sobre sociedades inclusivas, reflexivas e innovadores. Son 7 retos definidos pola Comisión e os Estados membros nos que hai que financiar investigacións e innovacións para chegar e poder solventar esas preocupacións dos cidadáns. E por último, tiñamos aquí 2 subprogramas, ¿no? Un que é Ciencia por e coa sociedade, que o que busca é achegar un pouco justificar a toda a ciudadanía europea en que se están a gastar os cartos públicos dedicados á investigación, ¿no? Pode ser unha especie de semana da ciencia ao grande, ¿no? De comunicar os resultados da investigación que se fai con fondos europeos ao conxunto da sociedade europea, ¿no? E pode haber temas tamén relacionados coa educación, co interese de fomentar pois nas mozas e nos mozos a inquedanza por ser científico ou querer ser investigador de maior, ¿no? Ademais de bombeiro, astronauta ou futbolista, ¿no? Entran tamén temas de xénero, ¿no? de incluir a perspectiva de xénero nas investigacións e nas carreiras investigadoras. Son unha serie de temas se crees máis transversais, pero que ten que ver coas aplicacións, a justificación de cara á sociedade de que se fai o que se está a facer cos cartos públicos que se dedican á investigación. E logo o último subprograma, o de ampliando a participación, ten que ver un pouco con esas diferencias que todos sabemos que existen, e a Comisión tamén, entre as velocidades de investigación, as velocidades tecnolóxicas, as velocidades científicas, entre, digamos, a primeira división europea, a segunda ou a terceira, ¿no? Entón, este é un programa que o que está pensando é, somos conscientes de que hai centros de investigación, de que hai pois, universidades, de que hai centros tecnolóxicos cunha capacidade, cunha excelencia de base moi potente, pero que non están a participar todo o que puderan nos proxectos colaborativos ou nos proxectos grandes do programa Marco, do programa, neste caso, Horizonte 2020, porque teñen unha problemática clara na súa ubicación xeográfica. Non hai industria que tire deles, non hai empresas ou non hai máis centros que poidan facer unha especie de polo de excelencia, que poidan aumentar a súa visibilidade ou que podan axudar a desenvolver toda esa excelencia de base que teñen. Entón, hai que facer algún tipo hai que elaborar algún tipo de instrumento de axuda para que estes centros, en un período de tempo determinado, 3-4 anos, poden estar xa nesa primeira división. Se son coñecidos en Europa e se son socios habituais de grandes consorcios europeos, ¿no? E isto é un pouco a estructura ou o campo de xogo, non? Imos ver agora un pouco as regras de xogo. Temos a estructura, temos o campo, pois imos ver como xogamos, ¿no? Ben, como xogamos a isto do Horizonte 2020? Vale. Xogamos a través dos instrumentos de financiamento, ¿no? Temos a estructura, temos os tres columnas básicas, e logo, dentro desas columnas, temos unha serie de programas de traballo que definen o que concretan os contidos deses programas, ¿no? Eses programas de traballo nos din os instrumentos que temos que utilizar para obter financiamento nesas áreas, ¿no? Entón, basicamente, imos ter 2 instrumentos fundamentais, o que se chaman proxectos de investigación e innovación e o que se chaman accións de innovación. Os que teñades experiencia no 7º programa cadro ou no 6º, sabíades que había redes de excelencia, proxectos focalizados, que eran STREPs, proxectos integrados, que eran IPs. Agora todo iso desaparece, e o que hai basicamente son proxectos de investigación e innovación
que inclúen unha parte importante de investigación máis ou menos básica, máis ou menos aplicada, inclúen desenvolvemento, inclúen a última parte de innovación, ou ben accións de innovación que únicamente van a incluir as últimas partes da investigación ou as partes máis aplicadas da investigación e, por suposto, as demostracións, pilotos, prototipos e chegado ao mercado, non? Incluso dentro desta acción de innovación, a partir de 2015, está pensado, está diseñado un instrumento que se chama Fast Track to Innovation, que será pues, todavía unha acción prácticamente xa de precomercialización, é dicir, dunha pouca investigación e moita demostración e moita validación, non? Pero será para determinadas temáticas e únicamente a partir de 2015, non? Quen decide se utilizamos un proxecto de investigación ou utilizamos unha acción de innovación? O programa de traballo. O programa de traballo, e logo os seguintes poñentes falarán dos programas de traballo de algunhas das tecnoloxías industriais ou dos retos sociais. Pois o programa de traballo, ademais de concretar a área concreta, a subárea, o topic, onde hai que facer investigación, vai dicir se hai que abordar ese topic dende unha perspectiva de proxecto de investigación ou hai que abordarlo desde unha perspectiva de acción de innovación. Entón, estes son os dos instrumentos máis habituais do programa Horizonte 2020. Logo temos o que son as axudas do Consello Europeo de Investigación, que van a estar presentes únicamente no pilar de Ciencia Excelente na parte do RC, do Consello Europeo de Investigación. Eso tocará a mí máis tarde, tamén falarei del. Temos as accións exclusivas do programa Marie Skłodowska-Curie, que tamén está no pilar 1, tamén comentaremos logo. Temos un instrumento pensado e definido ad hoc para as PEME, que poderá ser utilizado nos pilares 2 e 3. Vale? É un instrumento un pouco diferente ao que estábamos acostumbrados en anteriores programas cadro, onde tamén había unha parte de investigación para PEMES. Vale. Anteriormente, dun xeito ou outro, as PEMES estaban obrigadas a subcontratar a actividade investigadora. É dicir, o programa estaba pensado para que as PEMES sen capacidade de investigar ou sen capacidades claras de innovar definiran a súa problemática, a súa necesidade tecnolóxica e encargaran ou subcontrataran a centros de investigación, centros tecnolóxicos ou universidades. Agora, iso cambia. Vale? O instrumento PEM está baseado, por non decir copiado, do instrumento do SBIR que funciona en Estados Unidos. É un instrumento para PEMES innovadoras, é dicir, xa teñen a capacidade de facer I+D+I. É un instrumento no que as PEMES poden ir en solitario, poden ir tamén en consorcio con outras PEMES, pero poden ir en solitario, e non teñen a obriga de subcontratar nada. Vale. Poden facelo, é evidente, pero non teñen a obriga como tiñan no sétimo ou no sexto programa cadro, non? Entón, nós como centro de investigación, como universidade, como centro tecnolóxico, podemos perder aí unha fonte de participación no programa. E logo temos tamén, por último, as accións de apoio e coordinación, que son, xa existían no sétimo e no sexto, son accións que financian todo o que non é I+D+I. Se estamos a pensar nun tópico que vai financiar a Comisión é a posta en común de resultados de investigación nese tópico de varios colaboradores ou socios ou partenariados europeos enfocándose en workshops, redes e demais, aí non hai investigación pura detrás, hai simplemente compartir coñecementos ou workshops, vai ser financiado con acción de apoio e coordinación. As accións que comentaba antes de darlle un empurrón a un centro excelente, pero ubicado nunha rexión deprimida económicamente, para que merque equipamento, contrate persoal e se faga visible no conxunto de Europa, vai ser financiado con acción de coordinación. Todo aquilo que está poñendo as bases para a investigación, poñendo as bases para a explotación da investigación, poñendo as bases para a creación de redes ou pequenas redes
entre que non implica actividade pura de investigación ou innovación, vai ser financiado polas accións de apoio e coordinación. Bueno, isto non cambia con respecto ao sétimo programa marco. Ben, financiamento. Temos a estrutura, sabemos un pouco os tres pilares. Se vos fixades, esta estrutura de ciencia excelente, liderazgo industrial, retos sociais, totalmente igual ao do último plan estatal que acaba de, bueno, que saiu hai unhas semanas, non? Isto tamén un esforzo que pedía a Comisión, non? Aliñar un pouco as prioridades e aliñar un pouco o funcionamento entre a Comisión e os Estados membros, non? Sabemos incluso que había programas, veremos que eran subsidiarios do Horizonte 2020, non? Cual, bueno, un pouco a Comisión ao nivel europeo se van marcando as pautas, a nivel nacional ou a nivel estatal se van recollendo, non? Ben, decía, temos eses tres pilares, temos os instrumentos. Ben, isto como se financia, non? Canto teño que poñer ou canto recibo do que vai a facer, non? Ben, aquí hai outro esforzo de simplificación da Comisión. Se lembrades, os que tiverades proxectos no sétimo ou no sexto, o xeito de calcular o financiamento variaba segundo estivésemos a falar dunha empresa, dunha PM, dun centro de investigación público ou privado, e variaba incluso dentro do mesmo proxecto se facíamos actividades de I+D, actividades de demostración, actividades de sección, de difusión ou de coordinación, non? Entón, podía darse o caso de que nós, para facer o proxecto, contratásemos a un enxeñeiro, pero claro, se os primeiros 2 anos estaba a facer investigación máis fundamental ou algo aplicada, era financiado a unha taxa, pero se logo o terceiro ano pues, o mesmo enxeñeiro custaba o mesmo, pero se facía esa probas de demostración ou pilotos, era financiado a unha taxa diferente, non? E logo, se ponía por riba o enxeñeiro ia a 5 congresos a difundir os resultados do proxecto, pois tamén esas horas eran financiadas a unha taxa diferente, non? Todo isto que existía no sétimo programa cadro agora desaparece. A idea da Comisión, a filosofía é un proxecto determinado, unha única taxa de financiamento para todas as entidades e para todas as actividades dentro do proxecto. Esa é a idea. Ao final, logo de algunhas negociacións e discusións, esta idea, esta filosofía de unha taxa, un proxecto unha taxa, fai unha excepción coas entidades sen ánimo de lucro, coas entidades non-profit. Vale? Entón, que temos? Básicamente, dicíamos, 2 tipos de accións, proxectos de investigación ou accións de innovación, e 2 tipos, ímos a dicir así, de participantes. Non-profit e profit, o sea, sen ánimo de lucro e con ánimo de lucro. Cal é a taxa de financiamento? Vale. Cando falamos de proxectos de investigación, 100% para todo o mundo. Unha subvención completa. Vale. Todo o presuposto, toda a subvención. Vale. Da igual que sexamos Telefónica MSD, Irmáns Rodríguez ou a Universidade de Vigo. Vale. E que fagamos investigación, partes de investigación básica, partes de fusión, prototipos ou o que sexa. Vale. Se o instrumento é, como marca programa de traballo, o instrumento é un proxecto de investigación, 100% para todos. Se o instrumento é unha acción de innovación, aquí está a diferencia, aquí está a excepción. Se somos non-profit, 100%, se somos profit, 70%. Vale. Por exemplo, a nivel universidade ou a nivel centro de investigación sen ánimo de lucro, sempre 100%. Fagamos o que fagamos. E aquí é importante salientar que a diferencia é entre profit e non-profit, e non entre público e privado. Porque nas discusións coa Comisión aí se a diferenciación se facía en termos de público e privado, atendendo a definición de privado ou de público eran as entidades que se rixen polo dereito público, con lo cual había moitas fundacións que caerían no saco de privado, vale? E que terían un financiamento menor, tal cual como se redactou ao final, sendo profit e non-profit, como a definición de profit é aquelas entidades que nos seus estatutos falan de ánimo de lucro ou que están obrigadas a repartir beneficios entre os accionistas, pois moitas fundacións de carácter privado caen no 100%. ¿No? Entón é importante tamén salientar que a diferenciación é profit e non-profit, da igual a natureza pública ou privada da entidade.
E temos tamén outra simplificación no tocante aos custos indirectos, aos overheads. No? Tamén, se lembrades, no 7º programa cadro, había diferentes tipos de cálculo. No? Podíamos ser unha empresa cunha contabilidade analítica moi ben desenvolvida e podíamos identificar os nosos custos indirectos reais, o sea, a parte de luz, de auga, de telefonía, de vigilancia, de seguridade, de limpeza que podíamos imputar ao proxecto. Podíamos ter un método baseado pois nos metros cuadrados do departamento, os que estamos usando no proxecto e tal, ou se non tiñamos unha destas dúas, pois calculábamos unha porcentaxe. Non? Neste caso, a Comisión elimina todo ese tipo de cálculos e di que a taxa de custos indirectos é o 25% para todo o mundo, en todos os casos. Dame igual que teñas ou non contabilidade analítica, dame igual que teñas un método, todos imos imputar un 25%. É dicir, nós sumamos os custos de persoal, viaxes, fungibles e demais, danos 1 millón de euros, pues automáticamente calculamos 250.000 como custos indirectos, ¿vale? Que non serán precisos justificar en ningún caso. ¿Vale? Ben, reglas de participación. Con quen temos que ir? Bueno, a regla xeral de participación nestes proxectos son mínimo 3 entidades independentes de 3 países membros ou asociados distintos. Cando falamos de independentes falamos de que non pode ser PSA Vigo, PSA Francia, PSA Polonia, ¿vale? O sea, poden ir, pero contarán como un. Entonces, o mínimo son 3 entidades independentes de 3 países membros ou asociados distintos, ¿vale? O sea, os 28 da Unión Europea máis Suiza, Israel, Noruega, Liechtenstein, Moldavia, todos os países que están aí asociados, Islandia. ¿Vale? E logo, posibilidade de participación de socios fora de Europa. Unha vez conseguido ese mínimo de 3 entidades europeas, o programa Horizonte 2020 está aberto á participación de entidades de fora de Europa. Outro día saía a estadística do 7º programa cadro, no que dicía que tiñan participado 169 países. ¿No? Se temos en conta que na ONU hai 192, pois prácticamente podemos decir que todo o mundo pode participar e participa no programa cadro, neste caso no programa Horizonte 2020. Vale. Que pasa? Unha cousa que poda participar e outra cousa que leve fondos do programa. Vale. Evidentemente, nos podemos plantear un proxecto con 3 entidades europeas e, por exemplo, unha entidade dos Estados Unidos pode ir no proxecto, pode participar no proxecto. Agora ben, haberá que decidir se esa entidade americana se paga os seus custos ou se a entidade americana é subvencionada tamén polo programa Horizonte 2020. Non? E aquí, a norma xeral é que os países que antes se chamaban ICPC, o sea, de cooperación internacional, os países que para Europa están, digamos, menos desenvolvidos tecnolóxicamente, e aquí incluímos, pois, prácticamente a toda Sudamérica, excepto Brasil, incluímos a toda África, Sudáfrica, Nigeria, tal. Incluímos a moitas partes de Asia. Entón, todos aqueles países, hai un listado concreto, se vos interesa, pero todos aqueles países que están considerados, digamos, menos desenvolvidos tecnolóxicamente que Europa, poden ser financiados ou van ser financiados. Aqueles países que están pelexando ou competindo con Europa, a norma xeral é que non van ser financiados. Únicamente se a convocatoria o pide ou se é un acordo bilateral entre a Comisión Europea e ese país, poderán ser financiados, pero en principio non van ser financiados. Entonces, poden participar, pero, por exemplo, os americanos, os japoneses, os chineses, os coreanos, o máis probable que tengan que pagarse os seus custos se queren participar. Vale? Sin embargo, os argentinos, os peruanos, os sudafricanos, os paquistanís van ser financiados polo programa. Vale? E logo, o programa de traballo ou a convocatoria concreta poden modificar estes requisitos mínimos de 3 entidades, de 3 países membros. Non? Por exemplo, tópicos relacionados pois, coa pesca no Mediterráneo van exigir probablemente que, ademais de 3 socios europeos, participen socios do norte de África, non? Socios dos países bañados polo Mediterráneo, é lógico. Non? Ou en saúde,
tópicos relacionados con doenzas tropicais, pois vai impedir que, ademais dos socios europeos, participen socios dos países onde as doenzas están a desenvolver, ¿no? Os países ubicados geográficamente pois nos trópicos, vale? Pero habría que ver esa a convocatoria ou o programa de traballo concreto. Excepcións, verémoslas logo cando falemos do primeiro piar, pero son as axudas do RC, nas que podemos ir de xeito individual, sen necesidade de consorcio, as accións Marie Curie, nas que haberá tamén algunhas nas que podemos ir de xeito individual, ou algunhas na que 2 socios será suficiente, o instrumento PEME, que se falei un pouquiño del, en que poden ir as PEMEs en solitario, e as accións de coordinación e apoio, que tamén algunhas se pode ir en solitaria. Ben, presentación da proposta, carga burocrática, isto é moi complicado, o programa Bruselas ten moita burocracia, vale. A presentación é sempre online, non hai ningún tipo de papel nin formularios impresos, vale? A través da ferramenta que agora xa funciona como portal do participante, pero que está sendo modificada para que o día 10 de decembro xa teña unha apariencia de funcionamento diferente e mellor. A presentación das propostas poden ser en unha ou dúas fases, vale? Unha fase, pois, o habitual, proposta completa, avaliada segundo todos os criterios, ou a convocatoria pode marcar que a presentación sexa en dúas fases. Que en unha primeira fase presentaremos unha memoria reducida, normalmente se fala de 10 páxinas, vale? Que será avaliada parcialmente, é dicir, con base solamente pues, a un ou dos criterios de avaliación, na que se somos ben avaliados nos emprazarán a que máis adiante presentemos a memoria completa, non? E aquí a pregunta de sempre. Entre a memoria inicial que presento na primeira fase e a final, pode haber cambios? Sí, evidentemente, pode haber cambios. Pode haber cambios no presuposto, pode haber cambios incluso nos socios, meter algún socio máis, que se caia algún socio, o que non pode ser totalmente diferente. O sea, o que ten que responder é que se a ti avalerante unha proposta positivamente pola temática que tocabas, polo xeito de abordar esa temática, non podes logo chegar e cambiar esa temática ou cambiar ese xeito de facer as cousas, non? Pero cambios a nivel de presuposto, de socios ou cambios menores, por suposto que son posibles, non? O objetivo na comisión é cero papel, non xa únicamente na proposta, sino incluso unha vez que a proposta sexa avaliada e aprobada, a asignatura será electrónica e logo a parte de xestión, os informes técnicos, económicos, de gastos e demais vai ser todo a través da mesma ferramenta do portal do participante, nada de papel, nada de firmas manuscritas, ¿no? E logo sí que é importante unha outra novidade de procedimento, a reducción do tempo entre que pecha a convocatoria e o proxecto está listo para comezar, ¿no? O objetivo que sexa 8 meses ou menos, ¿no? O sea, 8 meses é o que está marcado por escrito. Internamente a comisión está a falarte que o seu objetivo son 7 meses, ¿no? Entre que pecha a convocatoria e se fai todo o procedimento de avaliación, a negociación cos proxectos seleccionados, a asignatura e o proxecto pode comenzar, van pasar non máis de 8 meses. A idea da comisión son 7, por escrito pon 8 para cubrirse por ese acaso, pero o ideal sería que en 8 meses xa temos o proxecto comenzado. Sempre que nos queiramos. É dicir, isto é un compromiso de que pola súa banda, por parte da comisión, van estar listos. Outra cousa que nós, como propoñentes, digamos, pois non me interesa comenzar agora que é decembro, porque resulta que as mostras que teño que tomar ou as primeiras partes do meu proxecto é preciso facelas en primavera. Vale, pues esperamos 3 meses máis, non hai problema. Vale, pero que pola súa banda, pola banda da comisión, en 8 meses estará listo. A estrutura non cambia con respecto ao 7º programa cadro, vale. Haberá unha parte de formularios administrativos autocubribles, vale. Básicamente 3 minutos tardaremos en cubrirlos. As entidades xa teñen un código de participante, cubrense todos os datos organizativos, dirección, teléfonos e demais. Haberá que cubrir os datos concretos do IP dese proxecto, a parte do presuposto, pero
5 minutos, vale? E logo a parte B, que é a memoria. A memoria, que estará dividida, como no 7º programa cadro, en 3 grandes partes, ¿no? Unha parte de excelencia, onde contamos os objetivos científicos, a metodoloxía científica e tecnolóxica, o grau de novidade da nosa idea ou aproximación, como mellora o que xa hai no mercado, como mellora o estado da arte, vale? Logo hai unha parte de impacto, na que temos que casar o impacto que vai ter o noso proxecto co impacto que nos pide o programa de traballo, co impacto que nos pide o propio Horizonte 2020, e aquí falamos xa de termos máis, se queredes, máis políticos, é dicir, de como o noso proxecto contribúe a conseguir os objetivos da Comisión, o crecemento, o emprego, o benestar da sociedade europea, a estandarización de normas, a posibilidade de poñer en práctica determinadas directivas europeas, bueno, o sea, como contribúe o noso proxecto a todo iso. E aparte, aquí falaremos tamén da difusión e explotación do proxecto, ¿no? Isto o tocaremos máis a seguinte xornada, que creo que é o día 16, que como redactar a proposta, vale? E logo, a última parte é a calidade e eficiencia na implementación, onde falamos pois do plan de traballo, dos recursos, é dicir, explicamos o presuposto, a estrutura de xestión, é dicir, como se vai xestionar unha morea de cartos públicos entre empresas, entidades públicas, PEMES e demais, vale? Idoneidade dos socios, quen é quen no proxecto e por que está no proxecto. E aquí nos esquecemos de grandes currículums, vale? Aquí non hai que anexar ningún tipo de currículum en formato de 40 páxinas do Ministerio, vale? Aquí o que temos normalmente é unha páxina por socio, na que temos que contar quen é a entidade, a universidade, por exemplo, un parágrafo ou 2, quen é o grupo de investigación que participa desa entidade, e quen son as persoas máis as persoas que lideran ese grupo de investigación nese proxecto. E para cada unha das persoas teremos pois, un parágrafo máis ou menos para contar a súa excelencia ou a súa idoneidade para o proxecto. Por lo cual hai que ser moi concretos e disparar moi certeramente para demostrar que realmente os que estamos aí somos quen de levar a cabo o que dixemos que imos levar a cabo, ¿no? Non entra tanto o tema de xulgar o currículum polo número de publicacións, cada publicación en revista tipo A0,5, non, nos esquecemos dese tipo de cousas, vale? Conta a idea e que se sabemos quen de explicar que os que imos levar a cabo a idea somos capaces de levar a cabo, vale? E para iso demostramos un pouco a nosa idoneidade. E logo hai unha parte de cuestións éticas e de xénero se é aplicable ao proxecto. Como se avalía a proposta? Bueno, pois se avalía tendo en conta esas 3 bloques da memoria. Bueno, se avalía cun criterio de excelencia, que avalía os obxectivos e a bondade, digamos, científica ou tecnolóxica da proposta. Se avalía co criterio de impacto e se avalía co criterio de implementación. E todos valen o mesmo, vale? Todos se puntúan sobre 5 puntos. Non me sirve para nada ter unha excelencia científica de 5 se logo no impacto teño unha puntuación de 2 ou de 3, vale? Todos se avalían sobre 5, repito, e todos teñen, polo xeral, un umbral mínimo de 3. Decir, se non sacamos como mínimo un 3 en excelencia, un 3 en impacto e un 3 en implementación, o proxecto non vai ser financiado. Xa non pasa a seguinte fase. Pero que ademais estes umbrais individuais temos un umbral global de 10 sobre 15. O sea, non chega con sacar 3 en cada un dos criterios. En algún hai que sacar 4 ou 3,5 en varios. Vale. Entón temos un umbral mínimo de 3 por criterio e de 10 sobre 15 no total. Menos de eso non vai ser financiado. E se ninguén saca eso, pois a convocatoria quedará deserta. O sea, o requisito mínimo para poder ser financiado é sacar 10 puntos sobre 15 con un mínimo de 3 en cada un deles. Por lo tanto, a excelencia, digamos, científica, tecnolóxica é importante, pero non é único. Vale? Conta un tercio da avaliación. Vale? A parte de relacionar o proxecto, os resultados do proxecto, coas políticas europeas no capítulo de impacto, de explicar ben como se vai facer a difusión ou a explotación dos resultados, conta igual que a excelencia científica. A parte da estruturación do plan de traballo, a parte dos recursos, de justificar por que a xente vai nese proxecto, por que estes socios están no proxecto, que van facer estes socios, conta igual que a excelencia. Entón non podemos despistarnos, ¿no?
En caso de empate, bueno, pues en caso de empate sí que conta o criterio de excelencia, o sea, iremos ao proxecto que máis puntuación acade no criterio de excelencia. Se sigue o empate, vamos ao criterio de impacto, e se sigue o empate, vamos a ver cal é o presuposto adicado ás PEMES nas propostas empatadas. É dicir, se hai unha proposta que é fundamentalmente de centros de investigación e non leva PEMES, e outra que ademais de centros de investigación leva PEMES, están empatadas a puntos, esta será financiada a que leva PEMES. Un xeito un pouco de incentivar de alguna maneira que nos acheguemos ás PEMES e que acheguemos ao mercado para conseguir ese objetivo da innovación, de estar preto do mercado e demais, non? E logo a Comisión fala dun criterio de desempate que é o gender balance, non? Cuestión de xénero, fala que as propostas teñen que enfocar e teñen que incluir a perspectiva de xénero nas súas investigacións, pero ahora a verdade, cando fala de criterios de desempate, o único indicador que de momento está vixente é o número de mulleres que aparecen como persoal clave no proxecto. É dicir, nesa páxina que temos que identificar a cada un dos socios, entidade, grupo de investigación e persoal principal participante, pois hai empate en todo o demais, a Comisión vai acudir a esa descripción dos socios e vai contar as mulleres que aparecen como persoal chave do proxecto. E aquele proxecto que teña máis mulleres será o que se financia. Excepcións, bueno, pues, nas accións de innovación, o sea, no instrumento de acción de innovación e no instrumento PEME, o impacto valerá máis que a excelencia e a implementación. Estará ponderado por 1.5, ¿no? Mentras a excelencia valerá 1, a implementación valerá 1, ¿no? E ademais será o primeiro criterio en caso de empate, vale? Estas dúas accións, as de innovación e as de PEME, están fundamentalmente encuadradas nas demostracións, na chegada ao mercado, na parte de vencer ese bate da morte ou ese sacar as investigacións dos muros das universidades cara ao mercado. Entón, esas accións que son puramente innovadoras, o impacto, é dicir, a estrategia de difusión, de explotación de resultados vai puntuar máis que a excelencia e que a implementación. Ben, outros aspectos importantes de norma xeral, bueno, pues vaise dar moita importancia á multidisciplinariedade, vale? Incluso nos avaliadores. Acaba de sair este mes, bueno, en novembro, unha convocatoria da Comisión para alimentar as súas bases de datos de avaliadores para o Horizonte 2020. A Comisión sigue querendo avaliadores do mundo académico, por suposto, pero cada vez máis que de avaliadores do mundo empresarial, do mundo das PEME, do mundo da xestión de innovación, do mundo da transferencia, e incluso dentro do mundo académico de disciplinas socioeconómicas como parte transversal dos proxectos, non? Entón, se a convocatoria de avaliadores e a Comisión saca unha mensaxe dese tipo, temos que pensar que os nosos proxectos teñen que levar aparellado ese tipo de cousas, non? Teñen que estar enfocados non únicamente nos avaliadores académicos, sino nos avaliadores empresariais, nos avaliadores que teñen que ver coa xestión de innovación, nos avaliadores de transferencia, e incluir esos aspectos na proposta, non? Logo, a socioeconomía e humanidades non ten un área concreta neste novo programa. O máis parecido ao reto social de sociedades inclusivas, reflexivas e innovadoras, que sí pode ter áreas de patrimonio, de cultura, identidade europea e tal, pero non ten un área como tiña no sétimo programa cadro claramente de socioeconomía e humanidades. O que di a Comisión é que teñen que ser incluídos nesta multidisciplinariedade das novas propostas, non? E de feito, pois facendo un percorrido por os borradores do programa de traballo que xa están publicados, atopamos máis de 100 topics, o sea, máis de 100 chamadas para proxectos que teñen que ver ou que teñen que incluir sí ou sí socioeconomía, un aporte socioeconómico ou de humanidades, non? Que pasa? Para os investigadores, os centros de investigación que traballan nestes eitos, é máis complicado, o sea, porque é máis complicado a hora de buscar o seu oco. O sea, non teñen un área concreta onde ir, como teñan antes, vou ver o que hai para min neste programa de traballo, senón que teñen que facer como unha
búsqueda de todos os planos de traballo que partes podo atopar. Hai moitos ocos, pero non están, digamos, encaixonados como antes, non? E logo tamén hai novas formas de financiamento que inclúe este Horizonte 2020 que están un pouco, polo menos desde o punto de vista pois, da universidade e dos centros de investigación, un pouco por explotar, ¿no? Ou por explorar, ¿no? O Horizonte 2020 vai incorporar procedimentos de compra pública, ¿vale? Compra pública precomercial, compra pública innovadora. Imos ver como podemos participar aí. Ainda non o temos moi claro, pero imos ver como saen as primeiras opcións. E logo tamén a Comisión fala de premios, ¿no? Premios baseados en resultados. Pois, bueno, e ver tamén que opcións temos de participar aí, ¿no? Pero sí que, ademais de proxectos, as subvencións típicas de toda a vida, haberá outras fórmulas para poder participar, ¿no? Xa por último, creo que, bueno, vou medianamente ben de tempo desta primeira parte. Outros aspectos importantes que se generaliza o que nacera no sétimo programa de 4 de programación conxunta e externalización, co qual imos ter, se ve o programa de traballo, unha multitude de siglas, ¿no? ERANETs, JPIs, JTIs, EIPs, PPPs, vale? Algunha máis que me deixo polo camiño, vale? Que o que dan, a primeira vista, é unha sensación de caos, ¿no? Ou de barreira de entrada de que me estás contando, que é isto. O sea, eu quero facer unha investigación sobre este tópico e me atopo aquí con 4 ou 5 siglas que non sei o que é, ¿no? Bueno, pues, que é? Bueno, pues é que, por exemplo, determinadas plataformas tecnolóxicas a través das súas axendas estratégicas de investigación, dos seus documentos de posición ou das súas recomendacións conseguiron introducir os seus tópicos no programa de traballo. Eso tamén o veremos o día 16, como poder influenciar nas definicións do programa de traballo. Ou ben, significa que a Comisión quere conseguir un efecto multiplicador dos fondos destinados á investigación nunha determinada temática. Entón, por exemplo, cando falamos de ERANETs, o que fai a Comisión é financiar cunha acción de coordinación que 3, 4, 5 axencias financiadoras, ministerios ou consellerías ou de varios países de Europa se poñan de acordo en sacar unha convocatoria conxunta para unha determinada temática, auga, enerxía eólica, aqueles mesmos a que este definida no programa de traballo. Entón a Comisión pon, pois, imaginadevos, 1 millón de euros para esa coordinación, pero eses 4 ou 5 entidades financiadoras, eses 4 ou 5 ministerios, poñen da súa parte 3 millóns cada un, o cual temos unha convocatoria conxunta de 15 millóns de euros para a sociedade investigadora. A Comisión cun millón conseguiu poñer 15 millóns digamos, no mercado, e nós como usuarios nos presentamos a convocatoria europea con socios europeos, conxunta, pero logo, unha vez que o proxecto é avaliado e concedido, o que temos é un financiamento nacional. Nos participamos nunha ERANET, facemos unha convocatoria en inglés, facemos o proxecto, unha proposta con socios europeos, pero unha vez que é aprobada, o noso financiamento vai vir do Ministerio, non da Comisión, vale? Pero a Comisión o que pon son os cartos para que os ministerios se poñan de acordo. Dun xeito semellante, non igual, funcionan pois, as JTIs, vale? As iniciativas tecnolóxicas conxuntas, nos que a Comisión pon unha serie de cartos e un grupo de empresas privadas pone outra serie de cartos, non? A Comisión pon 10 millóns, as empresas pon outros 10 millóns, e se estrena a convocatoria con 20 millóns, vale? O sea, a Comisión está buscando, eu poño unha parte dos cartos, pero outras entidades, se san ministerios, se san axencias de financiamento, se san empresas privadas, poñen outros cartos. De xeito que a comunidade investigadora o que lle chega son máis cartos dos que eu tiña disponibles, vale? Isto, en algúns casos, pode levar pois, a algún cambio de normas en cuanto ao importe ou a taxa de financiamento ou o número mínimo de participantes, non? Pero, bueno, digo aquí, ainda que pareza un caos, ainda que pareza unha barreira de entrada, bueno, na universidade nos podemos axudar, en calquera engrallan tamén, hai entidades que dan apoio para entender un pouco todas estas estructuras, non? Conclusións, bueno,
É un programa atractivo, por suposto, pola intensidade do financiamento, 100% para prácticamente todo, vale? E polas posibilidades que ofrece. O pilar de ciencia excelente, verémoslo agora, prácticamente todo de abaixo a arriba, é dicir, son os investigadores que deciden as áreas nas que investigar, e logo temos os outros dos pilares onde a investigación está máis predefinida, pero tamén de unha perspectiva ampla, pero na contraparte está que é un programa moi competitivo, vale? Non chega con ser bo, vale? Sino que hai que buscar bons compañeros de viaxe e escoller ben o camiño, non? Ti tens que ser bo, tens que viaxar con bons compañeiros e logo tens que escoller ben que a que convocatoria ou a que programa presentarvos, non? Son moi importantes os aspectos non científicos, xa vimos, a parte de impacto, a parte de implementación conta igual que a excelencia, buscar apoio, vale, nas oficinas de xestión, nos puntos nacionales de contacto, en entidades que aínda dan moito apoio de balde, vale, o cual non é moi habitual nestes días, vale. E logo tamén unha visión un pouco a medio prazo, non? Sei que é complicado facer unha proposta deste tipo, buscar os socios, poñerse a traballar, facer o proxecto, e unha vez que é enviado, pues que veña mal avaliado, parece que desanima un pouco, non? Pero bueno, eu que diría que eso o máis difícil xa está, ¿no? Que presentarse a primeira vez, non? Unha vez que o proxecto é avaliado, se xa non financiado, temos o informe de avaliación, o informe de avaliación coa puntuación en cada un dos criterios, en excelencia, en impacto, en implementación, cos comentarios dos avaliadores de por que esa puntuación. Entón, a marxe de mellora é brutal, non? E a porcentaxe dun posible éxito multiplícase por 2 ou por 3, non? Entón, pensa desto como non unha carreira de 100 metros libres, sino como un medio fondo, non? Tampouco un maratón, pero sí un medio fondo en 1500 ou así.